comezo do ano 1900, o meu avó Constantino, nacido en Barrubio, concello de Montederramo, decidiu emigrar a Cuba, sendo moi novo. Ali traballou como capataz na construción da vía de ferrocarril. Desta forma coñeceu a que sería a miña avoa, unha linda cubanita chamada Caridad. Namorouse dela e casaron. Tiveron 5 fillos, un deles sería o meu pai. Cando naceu o último durante o parto, a miña avoa morreu. Constantino sentiuse moi só e regresou a España cos seus fillos. Pero ao pouco tempo de estar aquí, a morriña pola súa muller e os recordos fixeron que caese gravemente enfermo, morrendo e deixando orfos aos 4 fillos. Pero uns tíos recolléronos e criáronos como se fosen os seus propios nenos. A miña avoa materna, Asunción, naceu en Folgoso, unha aldiña de Montederramo, meu avó Valentín en Parada do Sil, en plena Ribeira Sacra. Os dous xuntos emigraron a Argentina, alá polo ano 1926, para facer o seu propio patrimonio, pero para iso foi necesario que deixasen aos seus fillos pequenos ao cuidado dos seus avós. Por este motivo regresaron pronto. Pero os tempos eran difíciles e o meu avó, por segunda vez, tivo que emigrar de novo. Pero nesta ocasión foi só a Cuba. Os meus pais coñecéronse en Montederramo, xa que o meu pai Francisco era cubano, viu a España cando aínda era pequeno, e alá polo ano 1941 casou ca miña nai, Italina. Pero pouco despois de casarse, sendo eu moi pequena, o meu pai sentiu a necesidade de volver á súa terra de orixe e emigrou a Cuba. Ele estuvo uns 3 anos, desde onde lle enviou esta foto a miña nai, que o extrañaba moito. Pero ao pouco tempo de regresar a España, Deus non permitiu que a miña nai e eu disfrutáramos da súa compañía, e levouno. E por iso eu crecín sin o meu verdadeiro pai. Pero o meu tío Ignacio, irmán da miña nai, sempre estuvo á beira miña e da miña nai, polo que non me faltou o agarimo dun pai. Creo que é o momento de presentarme. Chámome Asun, nacín en 1946 dun pequeno pobo, pero moi querido para min. Chámase Folgoso, no municipio de Montederramo. E a miña infancia foi boa. No ano 1963, seguindo a tradición familiar, a miña nai e eu emigramos a Suíza. Ali traballei durante 2 anos nunha fábrica de celulosa. Estaba situada á beira do lago Lucerna, cunhas paisaxes moi bonitas. Ali visitei algúns lugares, entre eles as cataratas do Rin, por onde fixen a viaxe en barco. As paisaxes eran verdadeiramente impresionantes. Logo de 2 anos de estancia ali, regresei a España para casarme. Agora quero falarvos de Pedro, o meu marido. Naceu en Montederramo, a súa infancia foi moi bonita, rodeada de mimos e de cuidados. No ano 1963 fixo o servicio militar en Coruña. Por aquela data éramos novios. Foi unha etapa da miña vida moi bonita e feliz. Coñecémonos nunha festa de verán. Eu só tiña 13 anos, pero pareceume tan guapo que me enamorei del. Logo dunha longa relación, casámonos, o 13 de decembro do ano 1969, unha data inesquecible para min. Con el tiven 3 preciosos fillos, Roberto, Mónica e Francisco.
dos que me sinto moi orgullosa. Despídome co desexo de non aburrirvos demasiado con este pequeno relato da miña vida, da que me sinto plenamente satisfeita, e co desexo de que algún día poida contarvos a experiencia de ser abuela.